Moi bons días a todos. É unha honra ter sido invitado á Tribuna Galicia de Fórum Nueva Economía como secretario xeral dos Socialistas de Galicia e presidente da Diputación de Lugo para compartir con todos vostedes unha serie de reflexións sobre os asuntos que considero están chamados a marcar a xenda política, económica e social do noso país nos vindeiros tempos. Quero agradecer a presenza de cada un dos asistentes e, sinaladamente, a todas aquelas persoas que, en representación de diferentes empresas e de organizacións, enriquecen o dinamismo da sociedade civil galega e hoxe xa chegan hoxe aquí, sen dúbida, unha das principais referencias do debate socioeconómico de Galicia. Gracias especialmente ao presidente Touriño por estar aquí hoxe. E gracias a moitos dos que estades aquí, que representades esa primeira e segunda xeración de socialistas de un xeito distinto de gobernar en Galicia. Conto, lóxicamente, con vos nesa tarefa de que esa terceira xeración de socialistas chegue canto antes ao goberno para demostrar que, como ben decía José Ramón fai un momento, podemos e debemos ser capaces de recuperar o futuro. Así pois, centrareime en expoñer un análise do tempo no que nos atopamos, como esa conxuntura afectou a Galicia especialmente, que alternativas temos nas nosas mans, como cambiar a situación e que postura debemos tomar os políticos para acadar ese cambio. Estou seguro que desde esta tribuna levanse oído moitas e diversas análisis sobre a crise económica. Análisis que cada vez son máis coincidentes nas súas causas, pero que aínda non o son tanto nos seus efectos. É dicir, todos asumimos o feito de que unha crise financiera internacional afectou especialmente ao noso país, derrubando a súa principal base productiva, que radicaba na construción residencial, e modificando por completo a tendencia de crecemento e de creación de emprego que viñamos experimentando ata o ano 2008. Neste senso, se ben a crise puxo en evidencia excesos e feitos inapelables a ollos do presente, a día de hoxe seguimos debatendo sobre en que punto nos atopamos e como imos ser capaces de procurar unha nova solidez para o futuro. A diagnose para a toma de decisións e a elaboración de políticas debe trascender a dogmatismos económicos que a estas alturas non se mostraron eficaces, como a austeridade, así como a análisis simplistas e interesadas que radiquen en que se atravesamos xa o túnel ou se seguimos metidos nel. Polo tanto, máis que entrazar unha liña imaginaria que nos sitúe dentro ou fora da crise, compre saber se as respostas que se lle deron á mesma amplificaron os seus efectos empobrecedores sobre a cidadanía e como ese empobrecemento nos está a condicionar no futuro inmediato, en particular aquí en Galicia. Porque o certo é que aínda existen tantas crises como persoas están a sufrir as súas consecuencias, ben por atoparse dentro ou á beira de algún tipo de pobreza ou por non poder exercitar algún dos seus dereitos, como de traballar estando preparado para facelo. De igual xeito, a estas alturas, queda patente que as respostas que os gobernos da dereita se afanaron en enfocar como as únicas posibles para sair adiante, baseadas en recortes, austeridade e estigmatización do público como sistema fallido, non cumpriron as expectativas e mesmo están a crear aínda máis dano estructural ao noso armazón social e económico. Cada vez máis analistas, políticos e economistas chegan á conclusión de que o incremento da débeda é consecuencia da austeridade e non do gasto público. Tras a aplicación sistemática da política de recortes, hoxe a economía española endebédase trimestre a trimestre ata chegar preto do 100% do Produto Interior Bruto, marcando un récord, hoxe en día, de 1,23 billóns con B de débeda pública. Un escenario que se reproduce á escala do noso país cunha débeda que ascende na actualidade a un total de 9.816 millóns de euros, recordando que no ano 2008 se situaba esta en 3.862. E sin capacidade para reducila, a pesar do desmantelamento sistemático dos servizos públicos por parte da Xunta de Galicia, incluso tendo en conta que no último ano a débeda pública subiu nada máis e nada menos que 631 millóns de euros, un aumento que supón un 6,9% respecto do ano 2013. Este dato significa que a débeda pública galega representa o 17,4% do PIB, cando antes da crise, no ano 2008, con un anterior goberno presidido por Touriño, se situaba nun 6,8% do Produto Interior Bruto galego.
Dixéronnos que a austeridade reduciría a débeda, pero non o fixo. Dixéronnos que era tempo de aforrar e así reducir o que estábamos gastando en ter servicios por riba das nosas posibilidades, pero foi completamente falso. Pero incluso tomando a débeda como un instrumento do Estado para crecer, o problema é que isto non se produce. O paradoxo é que non hai nin aforro nin crecemento. A austeridade significou e segue significando un perigoso proceso de depreciación interna, unha deflación voluntaria da economía a través da reducción de salarios, prezos e gasto público. Por poñer un exemplo do que estamos a falar, nestes anos de austeridade, España perdeu un 8% do PIB que tiña no ano 2008. Por iso, a austeridade témola que entender como unha penitencia, nunca como parte da solución, e sí como parte fundamental do problema. Non se pode obviar que outros factores como a baixada do rendemento do sistema fiscal nos anos de bonanza tivo que ver tamén neste fenómeno da acumulación de débeda. Pero a este respecto, tamén hai que lembrar que lonxe dunha adecuación do sistema fiscal ás circunstancias actuais das persoas e de incrementar a loita contra o fraude, a receta de Rajoy e de Feijóo foi, primeiro, conceder unha amnistía fiscal que, sin recadar a metade do esperado, enviou unha pésima mensaxe aos contribuintes cumpridores. O segundo, a suba de 50 impostos e outros tributos desde finais do ano 2011, a maioría sin un criterio de progresividade, como o IBE, as taxas universitarias, a implantación do repago sanitario, varios impostos especiais, etc. A estas alturas, albíscase como a reducción do gasto público, o que levaba implícito realmente consigo era unha reestructuración do gasto na que o grosso da clase media do noso país, especialmente colectivos sensibles como as mulleres e a mocidade, saían claramente perdedores. As cartas quedan descubertas e a falacia da austeridade e dos recortes tamén. Non debemos esquecer que ao comezo da crise o sector público estaba saneado e foi porque se viu na obriga de acudir ao rescate do sector privado, algo que, sen embargo, os defensores da austeridade trataron de darlle a volta caracterizando o público como ineficiente. O resultado desta doutrina foi utilizar o criterio de reducción de déficit e consolidación fiscal exixido pola Unión Europea como ferramenta para implementar as políticas de austeridade. Algo que non funciona por si só se non se acompaña de outras ferramentas que estimulen a actividade económica para activar a demanda e xerar máis ingresos, así como dunha reforma ecuánime e máis xusta do sistema impositivo. Semella imposible recadar máis se non aparece a demanda, e é imposible xerar a demanda e obter máis ingresos se non aparece o emprego. Pois ben, os efectos da combinación entre austeridade, redución illada do déficit e desmantelamento do público hai que sumar a guinda da reforma laboral do Partido Popular. Unha reforma laboral feita a toda presa que acabou por laminar os dereitos dos traballadores como nunca se fixera na democracia, producir aínda máis parados e xerar unha inmensa bolsa de traballadores que non pode vivir do seu traballo. A austeridade quedou en evidencia como ideoloxía, pero tamén como estrataxema de desmantelamento dos servicios públicos. En definitiva, tiñamos un sector público que era o encargado de manter a barreira de protección que nos facía unha sociedade máis igualitaria e, consecuentemente, unha economía máis competitiva. E agora a dereita opta por prescindir del para render culto a unha austeridade que nos condena a un estancamento permanente e a acumulación indefinida de débeda como economía e a ser cada vez máis pobres e máis desiguais como sociedade. Non houbo cabida para o discurso alternativo. A dereita aplicou en España e en Galicia recortes, austeridade, suba de impostos sobre a meirande parte da poboación, isto é, sobre aquela que non causou a crise, cun resultado irrefutable, a perda do benestar. Un benestar que non era nin é un luxo. Ante todo, o noso sistema de benestar, entendido como sistema de provisión universal para a cidadanía, debe formar parte da nosa marca como país. Pois ben, chegados a este punto, ten sentido preguntarnos cales foron os resultados concretos destas receitas da dereita contra a crise aquí en Galicia. Ademais do devandito incremento da débeda como nunca tiña ocurrido, en primeiro lugar, compre sinalar que o impacto da crise en Galicia está especialmente condicionado por dous problemas, o desemprego e a crise demográfica. O desemprego, claramente asumido e recoñecido por todos como o principal problema, e outro, menos evidente, pero igual de importante, como é a crise demográfica na que Galicia está esmorecendo.
Ambos os dous problemas son dimensións cuantitativas e cualitativas diferenciadas. En ambas as dúas crises, emprego e demografía, que agudizan os seus efectos a medida que interactúan a unha ca outra. Falemos con cifras. En canto ao desemprego, dende o ano 2009, con Feijóo na presidencia da Xunta, destruíronse en Galicia 120.000 empregos. Se miramos cara ao número actual de ocupados, podemos decir que hai casi 17.000 ocupados menos que finais do ano 2013. Destruíense dende o ano 2009 65 empregos ao día. E, en segundo lugar, atendendo ao aspecto demográfico, asistimos ao quinto ano consecutivo de descenso de poboación con 20.200 galegos e galegas menos. No contexto deste descenso, as proxeccións de población a curto prazo, elaboradas polo Instituto Nacional de Estatística, son que Galicia perderá casi 135.000 habitantes no período que vai do 2014 ao 2024. Ademais, sin ninguén o remedia, en Galicia a porcentaxe de persoas de 65 anos ou máis pasará do 23,5% en 2014 a 27,4% en 2024. Feito que se suma a ter unha das taxas de fertilidade máis baixas de Europa. Unha dimensión condiciona a outra e viceversa. A falla de oportunidades fai que emigren cada vez máis traballadores e o envellecemento que cada vez nos encontramos con máis xubilados é unha poboación máis dependente, resultando, por exemplo, que Galicia ten unha taxa de actividade de 6 puntos menos que o resto de España. A nosa evolución sociodemográfica vai condicionar enormemente a nosa capacidade de soster o estado de bienestar, de emprender, de innovar ou de captar investimentos. En definitiva, modulará as posibilidades de éxito da nosa economía tanto desde un punto de vista das familias como das empresas. A medida que envellece a poboación e se fai máis pequena, non só circulan menos e son máis lentos os fluxos económicos, sino que se multiplica o papel asistencial da Administración. Incrementase o gasto, redúcese a contribución fiscal e a sociedade perde forza e iniciativa de cambio. E así, a mocidade marcha. 27.000 mozos entre 15 e 34 anos abandonaron Galicia só entre o 2013 e o 2014. En resumo, a migración, a baixa fecundidade, a poboación envellecida, o descenso de poboación activa, etc., todos son extremos dun mesmo problema. Galicia hoxe non ofrece oportunidades de desenvolvemento vital para os galegos. Por iso creo que non se pode celebrar ningún dato positivo interanual de reducción de parados, por mínimo que sexa, que non estea directamente vinculado á evolución da poboación activa ou á afiliación á Seguridade Social, que, por exemplo, neste mes de xaneiro volveu a caer en 13.000 persoas. Temos unha estrutura productiva similar ao contexto español, pero unha estrutura demográfica que agudiza o seu impacto na economía de xeito especial. Por iso o noso presente demográfico condiciona o noso futuro económico, moito máis que noutras zonas españolas ou europeas. A relación entre a caída demográfica e do emprego en Galicia, ademais, non conta con ningún outro acicate que poida axudar a paliar os seus efectos. En termos comparativos, entre Galicia e España hai unha profunda fenda que nos sitúa no vagón de cola e que rompe co plus de resistencia que sempre tiña o noso país con respecto ao resto do Estado. Así temos unha taxa de ocupación inferior con un 42,31% ao dato do conxunto de España, nun 41,61%. Unha taxa de actividade inferior, a segunda máis baixa de todas as comunidades autónomas, e 6 puntos por debaixo da media española. Un PIB estancado, un PIB per cápita inferior ao resto de España, un índice de produción industrial cunha variación anual en Galicia do ano pasado de menos 4%, o peor dato de todas as comunidades autónomas. As exportacións descenderon no ano 2014 e o gasto en I+D no ano 2013 foi en Galicia dun 0,86% do PIB, por debaixo tamén do conxunto de España. É dicir, aínda querendo asumir, insisto, aínda querendo asumir os indicadores macroeconómicos dos que falan Rajoy e Feijóo, que esgrimen e que falan de recuperación, nin siquiera estes datos son beneficiosos á hora de avaliar a actual xestión da Xunta de Galicia. Outro resultado inequívoco das políticas aplicadas por Feijóo en Galicia é o seguinte, que Galicia atópase cada vez máis lonxe do resto de España. Ademais desta baixada de potencia como país, en Galicia é cada vez máis palpable a perda do benestar que antes mencionaba para a vida das persoas. De feito, Galicia é a terceira comunidade autónoma que máis reduciu o gasto en servizos sociais desde o ano 2009, un 18,65%, o que significa unha media de 134 millóns de euros, menos cada ano
para o mantemento do benestar. Pois ben, este dato cualifica a situación de Galicia nada máis e nada menos que de irrelevante en canto ao desenvolvemento dos servicios sociais. Unha aposta continuada pola austeridade que comeza a ter consecuencias. Así, as decisións públicas de Feijóo, alguén que se presentaba a presidir este país como un experto en xestión, especialmente na xestión sanitaria, está rematando de facto coa equidade terapéutica en Galicia. Temos presentes, lamentablemente, varios exemplos, desde as trabas para financiar os tratamentos para os afectados da hepatitis C, a retirada de vacinas como a da varicela, o abandono da estrategia de implantar unidades de ictus por cada 100.000 habitantes ou o retraso sistemático para a implantación de servicios básicos. En Galicia, os cidadáns non temos os mesmos dereitos segundo o nivel de ingresos ou da nosa zona de procedencia. Ao meu parecer, investir en sanidade pública é investir na eficiencia dos recursos e das arcas públicas, porque previr enfermedades, minimizar incapacidades, actuar a tempo antes de que o dano sexa maior, ademais de ético, tamén é unha estrategia de aforro. Pois ben, o distanciamento progresivo do resto de España, a falla de oportunidades e a poda radical da barreira de protección que sempre supuxo a Xunta para os máis desfavorecidos, fíxose que nos últimos anos Galicia se convertera nun país onde ter que preocuparnos polo paro pasamos a ter que preocuparnos directamente por efecto da espobreza. Así, para o Goberno da Xunta, as 95.000 familias galegas con todos os seus membros no paro que non chegan a final de mes, ou os 80.000 nenos que, según a propia UNICEF, sitúa na nosa comunidade en risco de exclusión social e material, non debe ser unha estatística que rebater, debe ser unha prioridade que atender. Saír da crise non pode ser incitar a que as persoas se acostumen a vivir permanentemente nela. Agora nos atopamos nun punto crítico para decidir se saímos desa crise como gañadores ou o facemos como perdedores. O eixo central das verbas que hoxe comparto con todos vostedes radica precisamente neste razoamento, en recuperar o futuro de Galicia. Recuperar o futuro polo que todos pensamos e creemos que debemos discorrer a nosa sociedade. Ou ben retroceder décadas do noso desenvolvemento presos dunha conxuntura económica non só imposta, sino sobre todo asumida e mal xestionada, e neste senso que lle puxen sobre a mesa ao presidente da Xunta os posibles acordos xa fai un ano, máis dun ano, un ano e medio, os posibles acordos sobre emprego, sobre demografía, sobre recuperación económica, e a resposta foi non. Moitos dos que están aquí hoxe son empresarios. E saben ben que o peor que lle pode pasar a unha empresa, resignación, porque probablemente aí este acatando o seu punto final. Pois de igual xeito, o peor que lle pode pasar a un goberno é caer na resignación de non facer nada para simplemente agardar a ver se todo pasa. Vimos de atravesar anos de crise, nos que, ademais de respostas equivocadas, os galegos ollamos como se abandonou un proxecto de país. Abandonouse a ambición de traballar por un proxecto de país no sentido social, no sentido económico e cultural do concepto, para abrazar falsas promesas illadas que remataron por traer soamente incertezas e frustracións. Rematar o paro en 45 días, reactivar o sector naval, os proxectos do mundo eólico, o proxecto financiero galego, etc., etc., etc. Deixemos de abrazar quimeras para dar un paso máis. Desde esta tribuna eu amoso o meu compromiso firme a miña aposta clara por recuperar o público como forma de organización económica e social, por traballar por promover a creación de emprego estable e de calidade, por avanzar para reter e facer retornar o talento formado con diñeiro público durante estes anos, por facer da enerxía unha verdadeira sector estratégico que favorezca a reindustrialización do noso país. É por recuperar un galeguismo de base económica sobre a base das nosas potencialidades como territorio e da nosa identidade como país. Nunha situación como a actual, a única forma de reducir a desigualdade de forma práctica e creíble é apostar de forma decidida polo público. O público como protagonista principal das relacións económicas e sociais. O público como coordinador e xestor de sectores estratégicos para o interese xeral. O público como peza angular dun estado de benestar forte, eficiente e que garanta a igualdade da cidadanía, tanto na defensa dos seus dereitos como no acceso aos servicios sociais. É dicir, o público como defensa do común, de todo aquilo que non pode estar suxeito aos vaivéns do mercado ou á capacidade de compra de cada quen.
Isto implica falar dun maior investimento social, xa que as políticas sociais, a sanidade e a educación xeran riqueza, benestar e tamén emprego. Comprométome a reorientar ese gasto social dentro da Xunta de Galicia e garantir a equidade no seu acceso a toda a cidadanía. O investimento social reduce a desigualdade dunha sociedade, elemento fundamental para o equilibrio e tamén fundamental para o crecemento económico. En España e Galicia, a pesar do avanzado do período democrático, aínda nos atopamos, segundo datos da Eurostat, en 6 puntos por debaixo da media europea. É urxente unha nova forma de entender e promover o público, a xestión pública e a natureza pública das cousas. E digo en canto a reforzo da xestión pública dos servicios como a sanidade, educación e benestar, pero tamén no ámbito económico. E isto implica reformular moitas cousas, desde a influencia pública en sectores estratégicos a outras actividades económicas. Existe unha clase media empresarial neste país, que son as PEMES e os autónomos, que, ao igual que as familias que se quedan sin recursos, non sempre poden xugar en igualdade de condicións á hora de acceder ao crédito ou de manter unha fiscalidade axeitada ao seu volumen de negocio, en comparación cas grandes corporacións. Non ten sentido gravar aínda máis e dificultar a actividade do sector que máis capacidade de emprendemento ten e demostra e que máis potencial de contratación e de creación de postos de traballos ten. E o sector público non pode ser un obstáculo para a súa actividade, ten que ser un acicate. Considero, ao contrario do que nos tratan de convencer tanto desde o Goberno central como desde o Goberno da Xunta, que non se pode recuperar a economía sin emprego, porque sin emprego non se recupera a economía das familias e das pequenas empresas. E se non se recupera a economía das familias e das pequenas empresas, para os socialistas non se pode falar de recuperación económica deste país. Por iso, repito, eu aposto por unha administración pública forte e eficiente, que, ademais de salvagardar o benestar e a cohesión social, sexa dinamizadora dos tecidos produtivos de Galicia e os sectores empresariais que dependen deles. Para isto tamén é preciso defender o público das súas propias debilidades, o financiamento insuficiente, as burocracias ineficientes e as corruptelas que lle restan credibilidade. Como dicía ao principio, atopámonos nun momento crítico, nun momento de cambio non só na economía española, sino en gran parte dos mercados internacionais. Un momento no que debemos estar atentos a como imos aproveitar a relocalización de parte da industria, en que tecnoloxía imos apoiar as nosas capacidades productivas e como nos imos organizar socialmente para crear traballo. É dicir, sobre que imos a soster o modelo económico galego e que vai a trasladar cara ao exterior a marca Galicia. Como dicía ao principio, coido que o noso bienestar debe formar parte dos atributos principais que configuren a nosa marca, porque a prosperidade económica galega sempre estivo baseada nun equilibrio social. E aquí, en Galicia, iso está fallando hoxe claramente. En moitos sectores da actividade industrial ata o sector primario, conectando eficientemente a empresa coa universidade, innovando desde o público. José Ramón Tí e as túas alumnas e alumnos sodes un bon exemplo do que eu acabo de decir. Unha calidade que é froito dun sistema social equilibrado que posibilitou o desenvolvemento humano e laboral dos seus traballadores e dos seus empresarios. Outro alicerce sobre o que recompoñer o noso futuro é a creación dun mercado laboral cualificado e de calidade. Nestes momentos estamos a vivir un proceso de aumento do número de persoas en risco de exclusión social. E iso lévanos a falar de novo dun dudoso paradoxo motivado polas políticas de austeridade. A crise e os recortes levaron a moita xente a perder o seu traballo directamente á pobreza. E agora, grazas á devaluación interna e á austeridade, moita desta xente que atopa un emprego non consigue sair da pobreza. Os efectos destas políticas, multiplicados pola reforma laboral do Partido Popular, están a propiciar unha pobreza laboral, é dicir, unha existencia dunha nova clase social que nunca debeu emerxer, os traballadores pobres. Segundo un recente estudio, España rexistrou unha taxa de pobreza entre os traballadores do 12,3% no ano 2012, sendo o terceiro país europeo coa porcentaxe máis elevada e situándose en máis de 3 puntos sobre a media da Unión Europea. A reforma laboral é a constatación de que a dereita vai a caer e caeu no mesmo erro. Segundo a EPA do último trimestre de 2014, e comparando co ano anterior, os asalariados con contrato indefinido disminuíron un 1,1%, mentres que os asalariados con contrato temporal aumentaron en tan só un ano un 8,1%.
A nosa taxa de temporalidade sitúase no 24,1%. En canto aos mozos, o dato é aínda máis alarmante. A taxa de temporalidade sitúase no 60%, aumentando nun ano en 7 puntos porcentuais. Estamos a caer no mesmo erro. Os socialistas insistimos e seguirimos insistindo na necesidade de xerar maiores niveis de calidade de emprego. Os empregos de maior calidade teñen beneficios económicos para a empresa ao alcanzar unha maior innovación, productividade e competitividade e posibilitan poder contar con traballadores que adquiran un gran compromiso de identidade coa empresa e coa proactividade para xerar emprego. E beneficios tamén para a sociedade en xeral, xa que unha actividade económica estable xenera sinerxias no resto de actividades e axuda á vertebración social. É importante crear emprego en cantidade, pero tamén influye moito a súa calidade e os sectores nos que os creamos. Pero esta situación non sucederá agardando simplemente a que suceda. É desde a Administración, mediante decisións públicas, desde onde debemos motivar e reorientar esa situación. Non somente a través de políticas de ocupación, sino a través de políticas de emprego que vayan ligadas ao crecemento dunha estrutura industrial e empresarial no noso país. Sempre coa implicación dos empresarios que deben cooperar coa Administración e co sistema educativo para garantir o emprego de calidade. Ademais, un mercado laboral máis grande, pero de baixa calidade, nunca poderá volver a financiar os servicios como antes. Por iso, dentro das medidas que hai que levar a cabo, está a de elaborar un programa de retorno de talento de mozos e mozas formados que tiveron que marchar do noso país, facilitando que universidades e empresas poidan contratar a investigadores e traballadores de alta cualificación, moi ligados a actividades da economía, do coñecemento, para que poidan desenvolver as súas actividades na nosa terra. Sabían vostedes que chegamos a investir ata 150.000 euros nunha persoa dende que entra no colexio público ata que remata a súa carreira ou o seu doctorado? Así que é necesario poñerse a traballar en como a economía galega vai a reabsorber o seu potencial de formación que ten, como vai a traer de volta ou como vai a xerar atracción para o personal cualificado que engada valor á nosa economía. Non só por xusticia ou por recuperación do investimento social levado a cabo durante anos, tamén pola propia viabilidade da nosa economía como unha economía moderna e do coñecemento. Porque se perdemos a nosa cualificación, a nosa economía deixa de ser avanzada. Avanzar en bienestar, avanzar en educación son oportunidades de futuro para Galicia. Tamén é o apostar pola produción enerxética polo sector industrial. Debemos traballar na reindustrialización do noso país, desenvolvendo en primeiro lugar unha verdadeira estrategia enerxética integral. Aproveitar as facultades que ten Galicia para xerar enerxía, para investigar, crear economías de escala e fortalecer o emprego en torno a ela. Somos a terceira comunidade autónoma en produción e, polo tanto, deberemos reivindicar que Galicia é un territorio enerxético. As grandes industrias deberían ser estimuladas polo Estado para situarse preto das grandes centros de produción de enerxía, como é o caso de Galicia. O deseño das políticas enerxéticas é un asunto que, sin lugar a dúdas, debe ser regulado tamén pola Unión Europea, pola Comisión, a fin de evitar esa disparidade total dos modelos de produción existentes en cada Estado. Pero, se queremos ser competitivos nun mundo globalizado, debemos comezar por ter uns modelos territoriais de enerxía eficientes e económicamente sostibles. Aínda así, desde os poderes públicos debe propiciarse a reducción dos custes de tarifa naquelas cuestións de especial incidencia social, tanto para as familias como para as empresas, reducindo o precio da enerxía e achegándose ao seu coste real de xeración, que é moito menor. Neste senso, recorrer a suba fiscal indirecta debería de evitarse por ter uns efectos claramente inxustos sobre o consumidor final. En resumo, compra apostar por un mix enerxético que permita manter precios adecuados, cumprir as normativas medioambientais e ser eficientes en estímulo ás renovables, naquelas zonas onde o seu potencial sexa maior. Unha vía para acadar estes obxectivos sería, sin lugar a dúbidas, incrementar o gasto en I+D+I a través do apoio público do Goberno de Galicia e tamén da mobilización de fondos privados. Esta estrategia enerxética debe incluir un desenvolvemento tecnolóxico e industrial co afán de crear unha rede competitiva de empresas e de axente científico-tecnolóxicos dentro do sector da enerxía, que se erixa en fonte de riqueza, emprego e calidade de vida
para as próximas décadas. Tampouco debemos esquecernos do que realmente somos, que ao mesmo tempo é o que precisamente nos fortalece. Por iso reivindico unha galicización da nosa economía e das nosas empresas. Estruturar o desenvolvemento económico das nosas empresas con base nos grandes recursos dos que dispoñemos en Galicia. Especializar xeográficamente o país é imprescindible. Non todos podemos facelo todo, pero entre todos somos capaces de levar adiante calquer proxecto. Debemos pelexar sin complexos por un marco global máis favorable aos intereses de Galicia, en España e en Europa. O financiamento autonómico, nas políticas sectoriais, na distribución de fondos europeos ou nas relacións cos nosos veciños de Portugal. Defender a continuidade da solidaridade no modelo territorial, reformar o sistema de cupo para facelo máis solidario, elevar o peso do Fondo de Compensación Interterritorial poden ser, entre outras, algunhas propostas concretas. Ademais, temos un recurso intanxible, pero valiosísimo a nivel comunicativo, que non estamos a saber poñer en valor, a lingua galega, a nosa lingua. Temos no idioma galego unha gran oportunidade económica, ademais de constituir unha parte fundamental da nosa identidade como pobo e como sociedade, a posibilidade de poder falar outro idioma con proxección universal. Ofrécenos numerosas oportunidades en canto a nosa participación no contexto económico internacional, tanto a hora de exportar os nosos produtos e servicios como a hora de establecer todo tipo de contactos co resto de mercados. Temos un idioma galego a porta a mercados de máis de 217 millóns de habitantes. O idioma, a identificación galega e a volta á galeguidade do noso sector productivo e empresarial teñen que significar partes fundamentais da nova estrutura económica que Galicia necesita. En definitiva, compre recuperar un galeguismo útil, que, ademais da defensa da lingua, o territorio e a cultura, evolucione cara a construción dun sistema productivo e económico propio de Galicia, adaptando as súas potencialidades e que lle permita xerar actividade, crear emprego, reter población e volver a medrar de novo como país e como pobo. Con estes trazos quero amosar que hai camiños alternativos á gaiola da austeridade, débeda e do empobrecemento e da desigualdade na que nos pretenden manter encerrados. Hai novos camiños que se poden comenzar a escribir con decisión e con vontade política. Chego, por tanto, á última cuestión que lles quero trasladar xa esta mañá. En política, nos últimos tempos, adoítase apelar á unidade. Pero tanto os que apelan á unidade como os que se apropian dunha maioría social para falar no seu nome tenden a esquecer a ferramenta para lograr esa unidade ou esa maioría. O consenso. Compre recuperar o consenso e a concertación social como vías que tradicionalmente canalizaron a elaboración de políticas sociais neste país. E que agora debe servir de ferramenta para cadar unha unidade de acción concertada para a saída da crise. Rematar co tempo dos desmantelamentos por decreto, para recuperar a da construción social por consenso. E o consenso é responsabilidade de todos. Non pode simplificarse nun acordo entre dúas forzas, por moi principales que sean neste país. Os consensos necesarios hoxe incluyen a todos os partidos políticos, pero tamén ca participación activa da cidadanía. Hai que introducir a cidadanía na corresponsabilidade de gobernar. Ese é o escenario ineludible cara ao que se dirixe a política neste país. Un escenario non de grandes coalicións, sino de grandes acordos. Os socialistas amosamos ao longo dos 136 anos de historia a nosa utilidade. Construímos e ampliamos un estado de bienestar neste país. Por iso os socialistas temos que seguir sendo a referencia a favor do progreso, apoiado na igualdade de oportunidades. Na política hoxe hai tres ofertas para afrontar unha mesma realidade. A da dereita, que fronte ao aumento da desigualdade simplemente é partidaria de que o sistema institucionalice ou asente esa desigualdade tal e como ocurría fai décadas. É dicir, é partidaria de involucionar. Aqueles dos que se autodenominan rupturistas, que pretenden rachar con todo para logo dificilmente construir algo sobre esos anacos. E a dos socialistas, que apoiándonos nas respostas válidas, queremos facernos novas preguntas para cambiar a sociedade, queremos evolucionar. Eu aínda confío en que a maioría dos cidadáns deste país non se moven por medo, nin se moven por enfado, móvense por confianza. E xerala, ese ten que ser o noso verdadeiro reto. Estar en política é algo máis que decirlle á xente o que quere escoitar. Tamén hai que estar á altura do que se pretende proxectar.
creo neste país e creo nas posibilidades que este país e os galegos e as galegas teñen para abrirse de novo paso cara ao futuro. Tamén considero que a política son ciclos e cos representantes públicos temos que ser coherentes coa vida e co compromiso que adquirimos en cada un deses ciclos. Ciclos polos que atravesamos. Por iso quero anunciar hoxe aquí e compartir con todos vostedes, compañeiros de partido e protagonistas da sociedade civil, quero compartir con todos vostedes que tomei a decisión de centrar todos os meus esforzos na construción dese proxecto autonómico do PSDG como secretario xeral e non concorrer ás eleccións municipais. Creo que é posible devolverlle orgullo a todas as persoas que non tiveron culpa da crise, pero que non foron equiparadas en responsabilidade cos verdadeiros responsables. Creo que é posible ser implacable ante os retrocesos en dereitos e servicios públicos. Creo que é posible que o benestar dos homes e mulleres do noso país se sitúe sempre por riba de calquer interese económico. Creo que é posible que as familias que decidan vivir aquí poidan traballar aquí e ter fillos aquí. Creo, en definitiva, que é posible recuperar o noso futuro e así traballarei para que así sexa. Moitas gracias.